Os actos centrais do Día da Muller que se desenvolverán o propio 8 de marzo a partir das 12 están promovidos por un grupo de mulleres en representación da sociedade civil. Convidan a toda a cidadanía a participar na marcha que partirá a mediodía dende a Praza do Concello. Tomar a Rúa Peonil cara a Praza do Anegral, onde ao chegar se fará unha ofrenda floral en recordo ás vítimas da violencia machista neste 2020. Contra esa lacra, toda a sociedade debe ser clara e contundente. Ningunha máis. Se continuará de volta á Plaza do Concello, onde están previstos ler unha serie de manifestos por parte de diferentes mulleres a prol deste 8 de marzo. Pola tarde tomará yo relevo a Unión de Muchachas. Este colectivo organiza a partir das 6 da tarde unha verbena feminista que comezará coa lectura do manifesto Galegas 8M e proseguirá cunha serie de actuacións musicais a cargo de mulleres da comarca. E daremos despois paso a unha serie de actuacións de diferentes mulleres tamén do ámbito local e comarcal que serán conducidas pola actriz Marta Ríos. E serán as músicas de Nunca é Tarde, un grupo de mulleres do Concello de Boiro, por Lousón, por Mariú, e remataremos ca batucada feminista do Barbanza. Mentres que o asociacionismo será o encargado das celebracións e actos reivindicativos, o Concello promove a través do CIM dúas actividades cos centros educativos. Serán o luns no Instituto de Espiñeira e no Viveiro de Empresas. Hicemos unha charla, coloquio, con dúas mulleres de Boiro, unha do ámbito empresarial, outra traballadora por conta allea e sindicalista, para amosar a mocidade, os aspectos, as barreiras ou as dificultades ou as diferencias que por cuestións de xénero sufrimos as mulleres ou estamos expostas as mulleres no ámbito laboral. Non? Dende o Concello animaron a cidadanía a conmemorar esta data reivindicativa e agradeceron a colaboración das numerosas asociacións e entidades deportivas que se sumarán ás celebracións do 8M.